Teño un amigo en Madrid que é un crack. A súa vida é unha aventura. Chámase Anxo Pérez e hoxe vouvolo presentar. Anxo fala 9 idiomas. Foi intérprete para o FBI. Traballou na ONU e ata con Obama. Ele é o creador de 8 Bells, un método para aprender un idioma en menos de 8 meses. Se o éxito non se comparte, non é. É que non é. Rosa López e Anxo Pérez. Isto en lugar? Isto foi en lugar, sí, que cantamos Rosa e máis eu xuntos. Este é un tema que compuse que se chama Muévete. Eu cando lía libros de calquera índole, eu dicía, o 90% deste libro non funciona, non vale, é palla. Pero eu quería un libro no que non contara o 10%, quería un no que contara o 100%. Hai 4 palabras que digo que son das máis importantes da historia. As palabras son ten fe en ti. Ten fe en ti. Salta y sé feliz, smile with your heart. Va a llegar hasta el mar, la marea smile. Ven y súmate, solo hay que sonreír. If you smile from the heart, alguien te seguirá. E aquí estou na T4 aeroporteando con Anxo Pérez. This month Iberia Express features 2 movies on Clave Expresso. A volta á terra con Anxo, a súa terra natal Fisterra, foi algo moi especial. É bonito comprobar o sentimento de pertenza á terriña. Con un pensamento, vas conmigo que yo saído carallo. Sin embargo a ti non te fai ni sombra o mesmo Frank Sinatra. Se a vida é unha fresa, eres tía nada. Sin embargo a ti. Ai, os irmanciños, mandadelle unha foto a túa nai. Lourdes, toma nota. Que ten Anxo, que para unha nai a enche de orgullo, que é o que lle diste moitas veces a Anxo? Eu a Anxo, o primeiro que lle digo desde sempre é que non se pare os pés do chan, que manteña a humildade, e esa leva por bandeira. Eu non sou quen de dar consellos porque teño moitos máis que aprender que ensinar, pero se eu pudera dar un consello aos galegos sería creernos un poquinho máis o moito que valemos. Ese é Anxo, esa é a nosa familia.